Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos activar o corpo, movernos con sentidiño e sentirnos mellor. Cada un o seu ritmo. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Con ganiños de comezar? Sempre. Ben, sempre non digas mentiras. A paciencia é moi importante na vida, pero sobre todo a hora de adestrar, porque non podemos chegar a Roma nun día. Entón, se queremos resultados tanto a nivel físico, estético, como a nivel de saúde, temos que ser constantes. Hai que estar preparados para entender que se queremos ter un brazaco así non o imos conseguir en 2 días. E que o mellor nin siquiera podemos sacar ese brazo que nos idealizamos. Imos aló, mobilidade articular, orella a un lado e a outro, movendo o pescozo, movimentos curtos e suaves. Diante e atrás, arriba e abaixo, perdón. Estábamos a falar antes de comezar a gravar de cousas raras que nos pasaban no traballo. Estaba Anxo aí contando unha anécdota que podes contar en cámara, se queres. Pois... Íamos aí cos sombreiros. A ver, cousas, bueno, pasaronme moitas, pero unha que me sorprendeu foi cando traballaba no 061, fomos buscar aí a unha persona que lle había caído un carballo encima, nas pernas, e chegamos ali, xa lle habían sacado o carballo, pero estaba super tranquilo, fumando un cigarro, cunha tranquilidade absoluta, facendo bromas, e tiña as pernas todas desfeitas. Foi algo que dixen, madre mía, o corpo como é. Quedouse bloqueado, Sí. Pero o cigarro non o perdonou, non? No, estaba cunha tranquilidade que dixen eu, pero madre mía, si ten todo roto. E a vos? Pois eu tamén foi no traballo, no hospital. Foi un accidente que houbo, pois fai Juntamos pernas. uns anos. Veu unha persoa que non tiña que ir traballar, foi traballar, perdeu unha perna. E eu estaba embarazada. Cambiamos. E ela decía que hoxe é o meu cumpleanos e tal, e era como, Dios... O destino, non? Digamos. Quero me marchar daqui. E eu xa sabía que lle faltaba, porque, non sei, desto que che dá, de feito, no hospital, claro, todo moi discreto, pero eu cruceime cunha silla, esa silla levaba o miembro que había que facerlle pois as súas probas e tal, e lóxicamente non se vía nada, pero como que despois xa sabías que dices, claro, isto era, aquelo era, e a persoa, o ben que a trataron, obviamente, o sea, a empatía que había nese momento naquel box. Hacia dentro. Puf. É que, bueno, nos hospitales ten que ver cada cousa tamén, que cuidado, pero teño que decir que hoxe en día eu vexo a esa persoa, nunca falei con ela, pero vexo que aprendeu a vivir con esa nova capacidade e faime feliz. Moi ben, unha vez que rematamos ca mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. Vedes aquí que temos un halter un pouco diferente ao co que solemos traballar, que é o kettlebell. Se non temos un halter deste estilo, tamén válenos cunha garrafa de agua, de acordo? Ou un saco de patacas. Ou un saco de patacas tamén, que ten un asa, o sea... Este sí. É verdade. Así que nada, imos facer 3 exercicios de quecemento e despois a clase vai ir cos kettlebell, de acordo? Así que veña, collemos todo e comezamos. Moitas veces, depende do deporte que fagas, non che salen os exercicios, ou ves que non melloras o que deberías ou tal. Entonces, con que non teñas paciencia, está a cousa complicada. Tens que ter paciencia e pouco a pouco vas mellorando. É que vamos a ver, as cousas duran o que teñen que durar, e a paciencia, tertémola todos, o que cambia é a actitud antes, mentras agardamos que pasen as cousas. Moi ben. Imos comezar co quecemento, primeiro exercicio, tocamos nos cellos e subimos arriba. 30 segundiños. Maña, imos aló, mentre Estrella nos conta aí algunha das súas anécdotas. Bueno, a min personalmente non me pasou. Pasoulle a miña mãe fai moitos anos cando as cousas eran diferentes. Foi unha señora encargar un xogo de xabas e puxo as iniciais. A do marido e a dela, moi ben. Aos 2 días volveu a señora e díxolle que non lle puñera as 2 letras. E xa non estaba co marido, non? No, que o home que pagaba el e quería que só foran as del. Vale. Como? O home só quería as súas? No, que o home só quería as del. Como pagaba aí. Venga, imos bolsear un poquinho. Ai. Un
pouco egoísta o home, non? Home, por Dios. Además que solo se iban vereles, pero bueno. Notábase o amor aí nese matrimonio. Vereles, eso non se sabe. Pero era dela, Claro, claro. sabes? Eran Plas que tiña Pero home. nalgo como é un xoival da casa, que era solo as do home. Bueno, porque que o non home é da sabía familia. cousas. que a muller descoñecida. Claro. O home chamalle parvo. Claro. Seguimos golpeando. 3, 2, 1. Vale. Moi ben, e agora xa con o último exercicio separamos os pés, abrimos os brazos e tocamos aí. E a ti, Raquel, que che pasou? Teño moitísimas. Bueno, conta unha, solo que solo che preguntamos unha, O sea, é que estaba pensando se era agradable ou desagradable. Vou contar unha que nos deu moita risa. En unha época que traballei con meu pai, e no bravo a miña nai iba para Vigo, para casa da miña irmá, para ir á playa. Entón quedábamos o meu pai e eu de Rodríguez. Inda que non vivíamos xuntos, comíamos xuntos todos os días. E ao non estar a miña nai, nadie quería facer a comida, entón dixemos, vamos comer de restaurante. E última. E comíamos... Moi ben. Sigue, despois sigo eu. Sí, despois acabamos de contar. A paciencia foime cambiando. Eu era, sabes, a típica cagapresas? Pois así. Sempre tiña que ser todo no momento, tiña que ser todo xa, tanto é así que tuve algúns problemas por a miña falta de paciencia. Vale, imos traballar cos kettlebell, de acordo? Exercicios de forza. O primeiro exercicio vai a ser o agachamento. Entón, o que imos facer é, deste xeito, collemos a kettlebell desta maneira, cos cóbados apuntando cara abaixo, pés separados, anchura das cadeiras, e este agachamento o que temos que facer é tocar cos cóbados nos xeonllos, vale? E volver. 10 repeticións. Estamos? E teño que falar a vez. Veña, sí, tens que falar a ver, así que, veña. Imos abaixo, tocamos e subimos. Puxamos aí, facemos forza nos glúteos e arriba. Bueno, total. Que nadie quería, ni o meu pai ni eu queríamos cociñar, entón fomos comer ao restaurante que había debaixo do... Un pouco máis abaixo do concesionario. O home non me coñecía de nada. Entón, pero o meu pai sí. Última. Entón, claro, cando chegaron os compañeiros tomar café, dixeron, o vosso jefe estuvo aquí coa secretaria, están liados. E entonces dixolle o recepcionista, como que liados? Sí, está aquí con a rapaza e Repetimos. Vamos a repetir. Sí, segunda serie. Sí, acaba de contar. perdón. Veña, imos aló. E non lle dixo nada. Cando chegou arriba, díxonolo a nos e dixoño o meu pai, mañá ímolo facer peor. Dámonos a mao, douche un beixiño e tal cual. Eu sei que o meu pai non é moi de farándula. Oi, cando chegaron os outros, no, isto vaiche en serio, Este home anda ca secretaria. Entón dixo outro imbécil que é a filla. Así comenzan os contos nos pueblos e demais. Claro. Sí, exacto. Suelen pasar así. Ai, bueno, hoxe comenzamos cos kettles estes halteres que a min gustaronme. Fánseme máis doado o traballo que cos outros, vamos, cos tradicionais. Moi ben, o seguinte exercicio é o peso morto. Primeiro fixemos o agachamento, agora peso morto, separamos os pés un pouquiño máis da anchura das cadeiras, imos agarrar a asa, en esta posición tal cual estou as pernas semiflexionadas, o lombo reto mirando cara ao fronte, collemos o haltere e apretamos os glúteos, subo, baixamos, tocamos no chan e subimos. Apreto os glúteos, envío cara adentro, en 4, 5. E ti, Edi? Pois eu, se che digo a verdad, bueno, alguna cousa me pasou no meu negocio, nas cabañas. 9, e última, e 10. Relaxamos uns segundiños. Pois pasoume así algunha anécdota, pero de, por exemplo, abrirme a porta algunha muller sen roupa, pasoume, E de verme, o sea, levar o almorzo e quedar así un pouco... Guau. Guau. Sí, no, guau. Entonces, No, ao final quen pasa máis vergoña era eu, que... Pero, quero dicir, non foi un descuido, foi como algo premeditado. Entón, pues quedei así un pouco... Eso pasalle a moita xente, repartidores do Telepizza, esa xente toda, pasalle esas cousas, Veña, imos Serio, de novo, sí. A verdad. collemos aire e soltamos arriba. E ademais que esa persoa pues, estaba acompañada, sabes? Non
non era só dicir, bueno, pois se o rapaz quere, non, era non sei, que non sei, un xogo ou algo, non sei, a mí fíxome sentir un pouco de vergoña. Pois a partir de ahora chamame a min que lle levo o almozo. 9 Xa estabas tardando. e 10. Moi ben. Ui, a min a kettlebell ou haltere ruso chamase tamén. Gústame moito, sempre me gustou. O que pasa é que resultoume moi simpático porque estas son dun material super... son suaviñas, son agradables ao tacto, entón fixo ben gracia. Imos agora a facer remo, vale? Unilateral, o sea, con un só brazo. Colocámonos deste xeito, imos apoiar mesmo o antebrazo ou a man, mellor a man, no xeonllo, este co brazo estirado, o lombo recto, miramos cara aló, collemos aire e flexionamos o cóbado, levando cara atrás, preto das costelas, 2, 3, 4, e que traballando de cara ao público sempre pasan moitas cousas. Normalmente é un traballo que gusta, pero depois cando che toca o mellor o cliente, 10, cambiamos, un cliente un pouco especial, pois hai que aprender a tragar saliva moitas veces. Veña, imos co outro brazo, outra perna, collemos aire e soltamos. Ou poñelo en su sitio. Sí, claro, tamén. Que tampouco é que teñan sempre a razón. Ou aplicarlle un correctivo. Pero nese caso, normalmente a xente dos establecementos levas de perder, Non sempre, pero... Pois eu penso que hai que, non sei, se Hai que- alguén é respetuoso. Claro, hai clientes que non se necesitan. Moi ben. Sí, mellor que cos halteres, eu penso que o remo gustoume máis. Sí, é que moi cómodo haltere para todo. Cambiamos agora, imos repetir, cambiamos de brazo, mesmo exercicio, e seguimos agora. Eu fun algunha oposición Mira, na que había un mensaxe que dicía que estaba prohibido orinar no 3. sitio no que estábamos sentados. E as normas Madre mía. son Van separado. nacer Sí, porque de que a alguén pasou se lle unha vez. ocurre, pois, bueno... 9 Entón, pois, mira, e 10. Pero que pasa? Eran oposicións de moitas horas. no. Pero ainda así. Non, ainda así, pero é que senón Ainda non así entendo a podes ir- norma, o sea, é é que como algo podes ir ao cívico. baño. Xa, collemos a pesa do outro lado, collemos o haltere, collemos aire e soltamos. Vas ter que poñer ali no teu negocio, prohíbese abrir a porta de xeito en pelotingas. Tres últimas. 9 e 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. Ben, está ben. Xa así hai un pouco de cambio e ao final agradecese porque o pasas mellor. Porque o seguinte exercicio é o peso morto pero unilateral, de acordo? É un exercicio que vai requerir tamén de equilibrio. Vou enseñar, o que vamos facer é vou coller o haltere ca man dereita, ca perna esquerda semiflexionada e ca perna dereita estirada, vou inclinando o corpo cara adiante, acercando o haltere ao chan, levantando a perna, esta veces que teño semiflexionada, collo aire e volvo. Vale. E volvo despaciño e mesmo xeito. Vale? Imos comezar co haltere no chan, imos collelo e levamos a perna semiflexionada que está apoiada e Ai, vou. ai, erguémonos. Volvemos cada un seu ritmo. Iso é 3 Ai, 4, epa. eso me pasou a min antes. O lombo recto, centrámonos nun punto. Moi ben. 7 8. Apretamos glúteo. 9. E co talón aí cara ao chan. Facemos forza. E 10. Cambiamos de perna, cambiamos de brazo. Veña. Comezamos ca perna arriba, apoiando aí, e imos aló. Vai, 1,
Uepa. Ai. 2. Dereita. É un exercicio complexo, 3. 4. 5. 6. A min dábase mellor ao outro lado, Tamén. Bueno, non sei. 7. Apretamos glúteo, activamos o glúteo, facemos forza no glúteo, no talón, cara ao chan. 8. 9. Era só que E faltaba. última. E 10. Moi ben. Si no peso morto unilateral, o meu problema sempre é o equilibrio ca perna dereita. Sin embargo, hoxe, teusome mellor a dereita que a esquerda. Bueno, un pouquiño aí o equilibrio fallou, pero bueno, penso que nos fallou a todos, porque ata Edi casi cae. Moi ben, agora imos facer os snatch, de acordo? Xa fixemos máis veces, pero nunca fixemos con este tipo de haltere. Entón, o que fago é separo as pernas un poquinho máis da anchura das cadeiras, levo o brazo aí estendido cara atrás, collo o haltere, chego aquí arriba flexionando e estendo, de acordo? Baixo e cambio de brazo e o mesmo movimento. Flexiono arriba, estendo. Sí? Imos facer 10 en total, de acordo? 5 con cada brazo e despois repetimos. Veña, imos aló. Lombo reto, collemos haltere, flexión e subo. Baixo, flexionamos un pouco as pernas. Iso é. O cu cara atrás. Lombo reto, mirado fronte. Me queda un con cada brazo. En total facemos 10. Vale, moi ben, relaxe uns segundiños. Como imos? Ben. Vale. Quédanos outra serie de repeticións e despois pasaremos a flexión lateral, vale? Veña, imos aló. De novo, separamos as pernas, comezamos co brazo dereito, collo haltere, flexionando e arriba. Volvo e cambio. Cu cara atrás, flexiono un poquinho as pernas, lombo reto. Facemos forza. Envigo cara adentro. Veña, 2 con cada brazo. E última, con cada brazo. Moi ben. Relaxamos uns segundiños. Ai. Veña, o seguinte exercicio. Imos coller o haltere cunha man, a outra pasámosla aí pola cintura. O único que imos facer é flexión cara a un lado, de acordo? Imos cara aí. Entón, imos facer 10 veces. Collemos aire, traballamos a zona dos oblicuos e exhalo. Unha. Sen flexionar o brazo, Solo movimento hacia un lado e hacia outro. 5. O haltere preto do corpo todo recorrido. 8. 9. E 10. Mantemos lombo reto, envío cara adentro e imos agora co outro lado, ou un poquinho cara abaixo e inclino. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Imos ben? Sí, verdad? Sí. Vale. Agora, un faciliño, vale? Imos elevar talóns. Mantemos o haltere aquí, o peso aquí. Collemos aire e o único que facemos é pese para as anchuras das cadeiras e levo talóns. E despaciño baixo. Aí traballan zona dos xemelgos. En 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10.
Descanso uns segundiños e tócanos repetir. Veña, estamos preparados? Sí, estamos. Va, que este faciliño. Collemos aire e soltamos arriba. Estamos traballando todo o corpiño. Agora tocan os emelgos. 7, 8, 9 e 10. Moi ben. A verdade é que xenial. Foi unha das clases que máis me gustou. E que penso que con material fanse como máis dinámicas. E ben, aínda que tes esforzo, leva lo mellor, porque como non sabes moi ben por onde vai ir o exercicio novo e tal, moi ben, a verdade. O seguinte exercicio vai a ser o kettlebell swing, que xa fixemos de outras veces, pero co outro tipo de haltere. Entón, agora o que facemos é separar as pernas máis anchas das cadeiras, levamos ben o haltere cara atrás, lombo reto e facendo forza nos glúteos e no abdomen. Subimos, vale? Un balanceo da pelve. 2. Subimos ata a altura do ombreiro. Apreto glúteos. Empurro aí cos glúteos cara adiante. 6, 7, 8, 9 e 10. Veña, quédanos outra serie. Gusta vos este exercicio? Hai un balanceo aí. Veña, imos de novo. Collemos para atrás, collemos forza e solto diante. Apreto glúteos. Vixío esa pelve. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. O swing encántame, é o que máis me gusta, de feito. É que é un exercicio que traballa moitos músculos, sabe? Además da forza, non? Pero é que traballas os isquios, traballas os cuádriceps, traballas o abdomen, os brazos, é moi completo. Ademais é divertido, é doado de facer. E imos agora co curl de bíceps. Collemos o haltere deste xeito, damos a volta. Cóbados preto das costelas e o que imos facer é extensión e flexión de cóbado, vale? Veña, 10 veces. Collemos aire e xuntamos arriba. 2, 3, 4, 5. Aí traballando os bíceps. 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Relaxa uns segundiños, solamente nos queda un exercicio, de acordo? Non imos repetir series neste, porque agora toca traballar os tríceps. E como imos traballar os tríceps? Pois collo o haltere, paso detrás da cabeza, os cóbados apuntando ao teito, e o mesmo que antes, flexión e extensión de cóbado, collemos aire, exhalo, elevando. 10 repeticións, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, deixamos xa o haltere a un ladiño porque pasamos aos estiramentos. Xa aproveitamos que estábamos aí traballando os tríceps. Para estirar tríceps apuntamos aí co cóbado ao teito e tiramos del cara abaixo. Que tal a clase, rapaces? Ben, verdad? Sí. Este material está chulo, a min gústame. Cambiamos. Levamos ahora o brazo frente, tiramos del cara a nós. Tiramos a zona dos ombreiros. Cambiamos de lado, recordade na casa estirar moito máis tempo que a nós, todos os músculos. Ben, collemos aire arriba, separamos pernas, deixamos caer o peso do corpo, solto aire, xuntamos máis a un ladiño, imos cara ao outro lado, volvemos cara ao centro, flexionamos un poquinho cara arriba,
fantástico traballo xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, porque tanto o corpo como a mente vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantendo o pulso activo. Moi ben, sí señor.